Esta mañá retomouse en Oia a campaña marisqueira. A toxina foi remitindo e permitiu abrir a zona 2 ao marisqueo. Espérase reabrida na súa totalidade ao longo da semana. Tal como se acardaba, retomouse hoxe a actividade marisqueira na ría de Noia. Esta mañá, mariscadores e mariscadoras volveron á faena tras arrosar resultados negativos ás analíticas realizadas onte pola empresa contratada pola confraría. Decidiuse abrir a zona 2 ao marisqueo. Con satisfacción, enfilan en Noia a recta final da campaña. Unha campaña que se pechará con récord de facturación previsiblemente. Os seus topes colleronse ben 3 kilos de ameis e 5 de berberecho a pé e 8 para os da flote. Unha campaña magnífica que se logra grazas a todo o traballo desenvolvido dende a confraría e os produtores, que non só traballan na vixilancia de zonas durante os meses da actividade que está paralizada, senón tamén na retirada de depredadores no arado e sembra de bivalvo. Nós volcámonos sempre. Ora, iso despois é como unha horta, non? Se cuidala moi ben, porque nós o vivimos, a ver, os socios tamén, pe a directiva, somos mariscadores tamén, se hai moi boas campañas, estamos moito máis alegres, non? Pero sempre facemos os arados, en abrir xa os depredadores, unha vigilancia estrita, limpezas de todo, para que xa en setembro haxa a mellor campaña posible. Cantos invirten todas estas tarefas? Bueno, pues, hai bastantes operarios e máis bueno, xente da directiva que tamén axuda. Bueno, en todo o verán estamos, bueno, hai 4 operarios xa cuidando os bancos marisqueiros e mirando que non veñan algas, porque se quita por terra cos tractores, que as lanchas tamén se quitan, co barco tamén, e bueno, hai invirtese, poden ser 50.000 euros, 100.000 euros, según o traballo no verán. A marca Berberecho de Noia deu un gran impulso ao produto. Os compradores de todas as zonas de España e de fora veñen expresamente buscando o berberecho de esta ría. E, a ver, dai un valor engadido, non? Porque, a ver, se tes un bo produto e non xo conocen, pois non hai demanda. Ahora levamos xa a degustación do berberecho varios anos con cociñeiros con gran prestixio. Bueno, damos varios secretarios, sobre todo a Mercamadrid, a Barcelona, a Bruselas, a expoñer a exposición da marca de calidade co logotipo de Berberecho de Noia, pesca artesanal, Rías Galegas, e iso dá un prestixio enorme, non? Dispo, nos nos din as conserveras que Madrid, Barcelona, que é onde máis se consume berberecho, que queren berberecho de Noia, ou de Noia. Por iso que dá un gran prestixio e, bueno, sempre vamos seguir e non deixar a guardia sobre o tema iso. Alcanzando case os 20 millóns de euros facturados, apenas quedan unhas semanas para o peche desta campaña.